Este domingo, Oito Anos da Asociación Solidaridad de San Roque de Leira. Ven vivir conosco a Gran Festa Infantil. Este domingo, 14 de agosto. Dende as 6:30 da tarde, Festival Infantil. Hinchables, Toro Mecánico. Premios pros que máis aguanten. Ademais, vos karaoke, coas mellores cancións infantiles. Teremos o Mago Marco, cos seus trucos que nos van deixar sorprendidos. Música rap, co rapero Noel Fernández. E fin de festa co dúo de salsa. Este domingo, 8 anos da Asociación Solidaridade San Roque de Leirado.